Este sábado o Porto de Laxe comezou a bulir de actividade fora do común antes das 10 da mañá. Foi o escenario escollido para realizar un gran simulacro de seguridade marítima. O exercicio basicamente consistía nunha primeira parte que a realización dunha inspección rutinaria baixo unha denuncia a un pesqueiro baixo o suposto dunha pesca ilegal. Foi unha chamada dende unha embarcación recreativa que poñía en alerta aos efectivos ao detectar a posible actividade ilegal deste pesqueiro. Activábase así o escenario 4. Eu fui encargado de avisar ao Cobán ás 9:45 da mañán, dándolle un aviso de que había un barco con unha actitud sospeitosa guardando peixes añadidos ao casco do buque. Y entonces hemos enviado un barco de la Armada, un patrullero de vigilancia de pesca con un inspector de la Secretaría General de Pesca que ha abordado el pesquero, ha hecho una serie de comprobaciones y a continuación hemos enviado un equipo para registrarlo con más detalle. Pero os efectivos tiveron que enfrontarse a varias complicacións. O pesqueiro negouse a ser inspeccionado e houve unha agresión que deu como resultado un tripulante ferido que caeu ao mar e que tivo que ser rescatado e trasladado a Porto. Ademais, unha sabotaxe provocou unha vertedura de combustible no mar que obrigou a recorrer o Servizo de Gardacostas de Galicia, mobilizando o patrulleiro Punta Festiñanzo e o remolcador Sebastián do Campo. Procedimos rapidamente a desplegar todos os medios, barreras anticontaminación, skimmers para recoller os hidrocarburos do mar, aínda simulamos incluso o gasoil cun colorante que non fai dano ao medio ambiente, que convertía a lámina de auga en color verde fosforito para facelo máis real. E a verdade é que moi contentos porque o resultado foi exitoso. Conseguimos recuperar o hidrocarburo do mar e limpar o Porto de Laxe. Un importante esforzo de coordinación entre Armada, Gardacostas, Segepesca, Policía Local, Protección Civil e Sanitarios, que se prolongou durante as case 4 horas que durou o simulacro. Que o obxectivo que se pretendía que era comprobar a interconexión entre todos os organismos que participan neste tipo de accidentes ou inspeccións resultara satisfactorios. Pola parte dos membros que estamos aquí representando a Xunta foi entiendo que es suficientemente satisfactorio. Y el resultado es que hemos puesto a varias administraciones a trabajar juntos, que es el objetivo final, conseguir esa coordinación entre las administraciones. El ejercicio era sencillo, con lo cual el resultado pues era fácilmente alcanzable, pero creo que hemos conseguido lo que queríamos, que era pues eso, coordinarnos, ¿no? A proba marcouse no Marsec 25, impulsado pola Armada e a Secretaría Xeral de Pesca, en colaboración coa Xunta, Portos de Galicia e a Real Liga Naval Española, entre outros.